temos reparo desde non salga do mesmo carallo. Como a cousa siga así e non suban as pensións, veremos os xubilados facendo a revolución. A señora Cifuentes fixo noso lío e chegou a ese cargo sen moito desafío. A raíña Emeta quería unha foto e a raíña Leticia subiuse na moto. O noso grupo é cousa nova e despois da copla volvemos facela nova. O pobo está farto de tanta exhibición que a mangueira na foto non é a solución. Isto é unha